silencio. Ai, a ver se me acordo usted de volver a polo en silencio. Empezamos entonces. Bueno, moi boa tarde. Damos inicio ao pleno do Concello do data de 3 de decembro de 2024 co punto na orden do día do orzamento de 2025. O único punto na orden do día damos entonces para dar inicio ao debate sobre o orzamento o primeiro e o segundo punto. Vamos a sometelo a votación, que a aprobación. Declaración institucional. Vale. Pois vamos a dar lectura primeiro á declaración institucional e despois iniciamos, xa me olvidaba, perdón, da declaración institucional, non? Vamos a dar lectura á declaración institucional por acordo dos grupos políticos a favor de que o Centro de Atención para as Persoas con Discapacidade de Ourense sexa público e de xestión pública e directa. Os grupos políticos do BNG, Partido Popular e PSDG-PSOE, con representación no pleno do Concello de Allariz, acordan a aprobar a seguinte declaración institucional. Primeiro, instar a Consellería de Política Social e Igualdade da Xunta de Galicia a que o CAP de Ourense sexa público, de xestión pública e directa, ao abeiro do acordo asinado en 2016 e en consonancia co desexo expresado pola sociedade ourensá en xeral e polas familias dos e das usuarios en particular. Segundo, instar a mesma Consellería a que a apertura e posta en funcionamento do novo CAP de Ourense sexa no primeiro trimestre do ano 2025. E terceiro, instar a Xunta de Galicia ao incluir nos orzamentos de 2025 a partida orzamentaria para dotar de persoal público o CAP. Esta é a declaración institucional que foi remitida para que aprobáramos e que está en o acordo de todos os grupos políticos para que figure antes do inicio da orden do día do pleno. Damos entonces comenzo a orden do día. Primeiro, aprobación se procede da acta da sesión anterior. Non a temos, non? Solo, vale. Bien, pois entón nos vamos só a aprobación do orzamento. Este pleno vai a ser así un pouco máis curioso que o resto. Orzamento 2025. Bueno, o proxecto de orzamentos para 2025 ascende, como se pode ver na propia documentación, a 8.204.074 euros. Estamos falando de un pouco máis dun 15% con respecto ao exercicio anterior e casi 1.300.000 euros. Como se explicou xa na comisión para examinar o pleno, este incremento ten que ver fundamentalmente ca incorporación a este exercicio do Plan de Sostibilidade Turística, que está dotado con 1 millón de euros, aínda que en este exercicio están contemplados 678.000 euros en inversións, e despois tamén no capítulo 2 hai asistencia técnica, está incorporada tamén aí. Eso significa que estamos sumando máis de 700.000 euros que corresponden a este plan e que é o que xustifica fundamentalmente este incremento de orzamento. É necesario tamén, creo que, dar conta, tal e como figura na documentación que se asunta, de que para elaborar este orzamento tivose en conta varios criterios, como ven sendo habitual. O primeiro deles, que ten que ver co rigor co que está redactado e presentado este documento, é porque, ao igual que en exercicios anteriores, para esta presentación de proxecto de orzamento tiveronse conta non só o estado de execución do exercicio anterior, sino tamén as liquidacións históricas dos últimos anos. Eso é o que explica que, aínda que en este exercicio 2024 que aínda estamos executando orzamento, haxa partidas que teñen unha baixada, por exemplo, o suministro eléctrico, se contemplara de todas formas consignación suficiente para que, se houbera variación, pudéramos acometer gastos como ese. A prudencia tamén se traduce en que calculamos os ingresos de maneira estricta e a baixa. Quero dicir que en casos de dúbida ou en casos de non ter a confirmación de algún desos ingresos ou que non foran ingresos que veñen sendo habituales en transferencias
ou en transferencias corrientes ou en transferencias de capital non están contemplados no orzamento e no caso de estar contemplados están contemplados á baixa. Sin embargo, como decía antes, os ingresos calculan sempre con redondeos á alza para asegurar que, aínda que haxa algunha variación, o orzamento vai a ser capaz de asumilo, por iso falamos de que hai un criterio importante de prudencia. Creemos tamén que este orzamento presenta tamén un equilibrio importante e un equilibrio que se dá a dous niveles. Por un lado, un equilibrio como en todo exercicio orzamentario, que ten que ver ca dotación necesaria para manter todos os equipamentos e os servicios públicos que temos, e ao mesmo tempo tamén un equilibrio territorial que contempla inversións ao longo de todo o territorio. Tendo en conta estes criterios, estamos, como dicía, nun orzamento de 8.204.074 euros, que unha vez que se suma o orzamento da empresa municipal, temos un orzamento consolidado de 8.649.074,10 euros. No que ten que ver cos ingresos, o máis significativo nos ingresos están no capítulo 3 e no capítulo 7. No capítulo 7 xa fixen mención a él, que é a incorporación do plan de sostibilidade turística e, por tanto, esa importante financiación que temos a través dese convenio asinado para desarrollar diferentes actuacións que despois detallarei as máis importantes. E no capítulo 3, que ten que ver ca aprobación das ordenanzas fiscais que fixemos no pleno anterior, e que ese 2,3% de subida tanto en agua como no saneamento, ou a modificación que se produce na legislación e, por tanto, tamén na ordenanza fiscal no que ten que ver, por exemplo, coa recollida de residuos. Eso que, ao final, acaba dando un incremento do 5% no capítulo 3. En total, destes 8.204.074 euros de ingresos, o 81% do orzamento, é dicir, 6.648.000, se corresponden a operacións correntes e casi un 19%, un 18,8% con operacións de capital. Eu creo que isto dá unha mostra tamén de que estamos ante un proxecto de orzamentos que, como en anos anteriores, dá conta da capacidade que ten o Concello para financiar as súas operacións correntes, cando estamos falando de que prácticamente a totalidade do seu orzamento está en operacións correntes, como dicía, con ese 81%. No que ten que ver cos ingresos, por desgraza, un ano máis temos que lamentar que seguimos sin resolver problemas que veñen sendo xa crónicos e que teñen que ver ca financiación por parte dos concellos con competencias impropias e, por tanto, sigue sin resolverse esa nova financiación para os concellos por parte do Estado. Tamén seguimos lamentando que por parte do Estado e da Xunta se sigan aprobando leis que obrigan aos concellos tamén a asumir o seu coste, pero sin dotación presupostaria. Eu creo que un bo exemplo desa situación é a que ten que ver con algunhas leis aprobadas, como, por exemplo, a Lei de Benestar Animal, que obliga a ter unha dotación orzamentaria cando legalmente non pode aprobarse ningunha lei que non conleve a financiación para poder desenvolvela. E un ano máis tamén vemos tamén como no proxecto de orzamentos da Xunta tampouco existe nunha variación con respecto ao fondo base do Fondo de Cooperación Local. E con este xa, e damos conta cada ano, xa van 14 anos, si que con todo o que ten pasado, con toda a inflación, ca COVID e con todo, se teña incrementado ni un solo euro ese fondo base do Fondo de Cooperación Local. Ao mesmo tempo, tampouco hai ningún incremento no que ten que ver co plan, coa Lei de Dependencia. Eso significa que, a pesar de que na reunión celebrada co presidente da Xunta e a Federación Galega de Municipios e Provincias o presidente Rueda se comprometía a subir a dependencia de 17 euros hora, a realidade é que no proxecto de orzamentos da Xunta non figura ni un solo euro e, por tanto, quedou fixado nos 12 euros. Por tanto, aquí, en este orzamento, no noso orzamento, está presupostado o ingreso tal e como ven no proxecto de orzamentos da Xunta de Galicia, e por iso decía que temos que lamentarnos un ano máis de que isto siga sendo así.
Por outro lado, tamén é verdad que cando non todos son malas novas e que tamén hai boas novas, pois tamén é xusto detallalo aquí, e aparece contemplado no orzamento, ese tantas veces reclamado plan único, o plan Varela, como tamén se lle chama ese plan, é unha realidade e, aínda que non está dotado ca cantidade que parecía que se iba a comprometer a Diputación a dotalo este ano, si é verdad que hai un lixeiro incremento con respecto ao exercicio anterior e, por tanto, eso supón tamén unha estabilidade no que ten que ver con esos ingresos que nos permite tamén planificar dunha forma diferente o gasto. No que ten que ver co gasto, no capítulo 1 está consignado, e xa se explicou tamén na comisión, está consignado un incremento do 0,5% de subida salarial, que é a previsión que establece o Estado para a subida salarial aos traballadores da Administración, por tanto, está xa contemplado en ese capítulo 1, e a maior está contemplado no capítulo 5 un fondo de contingencia para esa posible aprobación da RPT, que está dotado con 120.000 euros e que nos permitiría, unha vez que se produzca o pleno para o debate da RPT, se se fai esa aprobación, poder ter dotación económica para poder afrontala. Hai unha cuestión que é importante salientar aí, e que no orzamento deste ano aparece na porcentaxe de capítulo 1 en gastos o 36% do noso orzamento destinado a gastos de persoal. En realidade, esa é unha cifra que eu creo que é importante que se teña coñecemento por parte de toda a corporación municipal, que é unha cifra engañosa entre comillas, porque estamos falando de que este ano temos un orzamento extraordinario de 8 millóns fruto desa incorporación do plan de sostibilidade. Por lo tanto, o facer as porcentaxes por capítulos, lóxicamente, cando incrementan tantos ingresos, lóxicamente, e despois, ao final, na distribución dos gastos, esos gastos de persoal son máis ou menos fixos, porcentualmente disminuye ese capítulo 1. Pero, cando desapareza do orzamento o plan de sostibilidade turístico, ou para o exercicio que ven, que a cantidade xa vai a ser menor, e este incorporada xa a RPT, se se aproba, estaríamos falando de que un orzamento corriente, non como este, un orzamento normal que non teña este plan de sostibilidade, estaríamos falando de que estaríamos no 41% do noso orzamento destinado ao capítulo de persoal. E iso creo que dá unha idea do esforzo que supón tamén, no caso de aprobarse a RPT, o porcentaxe no que nos situaríamos con respecto á totalidade do orzamento, que é unha porcentaxe moi elevada, e que, por outro lado, pasamos xa para que se poda analizar por parte dos grupos de cara a ese pleno extraordinario que se convocará para ese debate da RPT. Por iso decía que están consignados tanto no capítulo 1 como no capítulo 5, para que poda haber, se así considera esta corporación, esa aprobación da RPT. No que ten que ver co capítulo 2, eu creo que aí temos que salientar, como vimos facendo habitualmente e aproveitando o pleno de orzamentos, para destacar en que este grupo de goberno decide distribuir esos fondos cos que conte e, por tanto, cuáles son as políticas que vai a desenvolver ao longo deste exercicio e, por tanto, sempre é unha boa oportunidade para recordar os programas e os equipamentos que estamos sufragando con este orzamento. É importante destacar que no que ten que ver co medio ambiente, o orzamento contempla partidas por importe de 657.525 euros e que teñen que ver ca recollida de residuos, ca limpieza viaria, parques e xardíns, prevención de incendios, desbroce de camiños e viais e co programa RE. Cos centros docentes, destina tamén unha partida importante co que ten que ver cos servicios complementarios de educación, que ascenden a 190.000 euros, 189.156, dos que prácticamente a totalidade destos fondos que estamos destinando a centros docentes son competencias impropias e, por tanto, son 290.000 euros que restan do orzamento municipal para outras cousas. Con urbanismo, alumeado e vías públicas este ano, esos programas ascenden a 1.080.000 euros. Hai que explicar aquí, o veremos tamén no capítulo de inversións, que este incremento tamén ten que ver
porque na parte de gastos que aparece no orzamento que todos os membros da corporación teñen, aparecen incorporadas aí subvencións que teñen que ver con aforro enerxético, con outros programas que xa son subvencións concedidas para executar no 2025 e que fai que iso incremente hasta esa cuantía. No que ten que ver con cultura, o orzamento suma un total de 345.100 euros e que teñen que ver con cultura, con biblioteca, con festas, con escolas culturais, de percusión, de guitarra, de coro, música, pintura, gaita, todas as escolas que temos, tamén cos museos, cas festas, ca programación cultural anual, ca subvención de 15.000 euros que este Concello dá á Banda Unión Musical de Allariz e tamén ca colaboración ca Fundación Vicente Risco, Xan de Arzúa e as excavacións de Armea. En deportes, aí se van a destinar en este exercicio, en este orzamento, 578.780 euros e que están distribuídos aí en diferentes partidas e que teñen que ver cas escolas de baloncesto, de fútbol, de piragüismo, de pádel tenis, de vólei playa, en verán, co mantemento da piscina climatizada e tamén cas piscinas exteriores, o pabillón, a cidade deportiva do Seixo e o mantemento tamén, como xa ven sendo en algúns casos históricos e ademais os máis antigos do país, con eventos como pode ser o triatlón, por pôr un exemplo, a derradeira, a andaina ou o trial. Na área de promoción económica, o Concello vai a destinar 1.042.844 euros en este exercicio, pero aí xa expliquei que 678.000 se corresponden co plan de sostibilidade turística e aí están incluídas, non só ese plan de sostibilidade turística, sino tamén todo o que ten que ver co parque empresarial, con comercio, con turismo, con eventos como Nadal, como San Maín, como as diferentes feiras que se fan ao longo do ano. En benestar, aquí eu creo que hai que facer unha mención especial porque estamos falando xa dun importe que ronda os 800.000 euros, 794.033 euros en total, tamén en diferentes programas que teñen que ver ca dependencia, co SAC básico, con igualdade, co Santar sobre rodas, envellecemento activo, prevención de violencia de xénero, servicio de educación familiar e social, escola de pais e nais, emerxencia social, solidaridade internacional, aula de espera, concilia verán, etc. Pero eu creo que aí hai que facer unha mención especial á dependencia, como decía antes. Estamos aproximadamente xestionando 12.900 horas anuais de dependencia no Concello de Allariz, máis ou menos, estamos no entorno entre as 12.500 e as 13.000 horas de dependencia que xestionamos e recibimos para iso unha subvención de 180.000 euros, como decía antes, a razón de 12 euros hora, pero o coste real do servicio obríganos a incrementar 200.000 euros para poder afrontar a totalidade dese coste. Iso significa que agora mesmo o Concello está aportando máis do 50% do coste do servicio, mentras que Xunta e Estado xuntos están aportando 180.000 euros. E, por tanto, son outros 200.000 euros que deberían ser de fondos propios para poder destinar a políticas que sí que son de competencia municipal e que temos que seguir destinando a este gasto. No que ten que ver cas inversións, eu creo que hai algunhas cuestións que deberíamos salientar aquí e que teñen que ver, por un lado, co detalle do plan de sostibilidade turística e aí que fundamentalmente está aí contemplado para este exercicio a actuación no entorno do castelo para a mellora non só da accesibilidade, que non significaría accesibilidade universal, pero si a mellora da accesibilidade dos accesos e do todo o espacio público que está ali, a mellora e recuperación de elementos patrimoniais do Camiño de Santiago, tamén a mellora do corredor verde en torno a Arnolla. Tamén está contemplado en ese plan de sostibilidade a mellora do entorno do manantial de augas mineromedicinais de Santán, o cambio de iluminación do casco histórico, a intervención tamén en espacios públicos tamén do ámbito da actuación do plan especial do casco, como poden ser a Barreiro, como pode ser a zona do Porto Vello, por un exemplo. Outros, como a Alameda, xa foron cambiados e, por tanto, non será necesario. Ou tamén a sinalización intelixente e a incorporación de paneis digitais informativos que tamén
contempla en este apartado a instalación de cámaras de lectura de matrículas no casco histórico para controlar os accesos ao casco histórico. Tamén está contemplado para este exercicio 25 co plan de sostibilidade turístico a mellora en museos municipais. Por outro lado, no que ten que ver con políticas de eficiencia enerxética, está contemplada a instalación de placas fotovoltaicas na piscina e no pabellón municipal. Para estas actuacións xa está concedida a subvención por parte da Xunta de Galicia. Hai unha parte de fondos propios que deberá acometer o Concello de Allariz e, por iso, no cuadro de inversións aparece aí dotado con unha partida de 58.473 euros de fondos propios para completar estas subvencións de aforro enerxético. Está contemplada tamén unha partida de 100.000 euros para a mellora de instalacións deportivas e aí ten que ver, sobre todo, con actuacións complementarias que hai que facer para a instalación destas actuacións de eficiencia enerxética e que deberíamos facer antes de que se faga esa instalación de placas fotovoltaicas e ao mesmo tempo unhas melloras tamén que hai que facer en estos equipamentos públicos. Está contemplado tamén entre estas políticas de eficiencia enerxética o cambio da carpintería exterior do Museo de Xuguete, parte da carpintería exterior do Museo de Xuguete, aí se foi facendo xa algunha parte en outras anualidades, e está contemplada tamén a aerotermia, a instalación de aerotermia para climatización na Casa de Cultura, o cambio de luminarias a LED e o cambio da carpintería exterior da Casa de Cultura. En políticas de promoción turística e cultural, xa falei do plan de sostibilidade turística e das actuacións fundamentales que contempla e, por tanto, xa non as vou a repetir aquí. Tamén está incluído un cambio e mellora do equipamento da Casa de Cultura, en este caso xa, que xunto cas actuacións que se fan de eficiencia enerxética nos permitiría, e as que se fixeron xa da biblioteca, nos permitiría acabar de completar esa mellora do equipamento da Casa de Cultura. Se manterán tamén as excavacións a Armea dentro desta política tamén cultural e de promoción turística, e para que, tal e como aparece no cuadro de inversións, existe financiación tamén por parte da Diputación e por parte da Xunta para acometer estas inversións. Dentro das actuacións que teñen que ver cas políticas do rural, está incluído no cuadro de inversións o plan anual de asfaltados, que son o plan marco, que está subvencionado pola Xunta con 47.000 euros, e o plan municipal. Está contemplada tamén a actuación e mellora de elementos patrimoniais e espacios públicos en Rodicio, en Seoane, en San Vitoiro, Vilariño, Xugueiros, Coedo, Abuín, Outeiro do Raca, Roiriz, San Martiño, Coira, San Breixo, Torneiros, Gundías, aínda que xa foi contratado en este exercicio, pero que está sin executar, e veremos a ver se é posible que a empresa efectivamente o execute este ano. Roimelo, San Miguel de Torneiros, Ameadoso, Penamá, e nos despistamos aí a Portela da Irabella, que tamén hai unhas actuacións aí solicitadas polos veciños que tamén estarían contempladas en este exercicio, que teñen que ver con dotación de algún equipamento, como marquesina, algún mobiliario urbano e algunha mellora no que ten que ver ali co depósito de auga. Nas políticas de humanización e mellora de espacios urbanos, xa sería aquí na vila, está contemplada a mellora da urbanización da Estrada de Celanova, que é a paralela Alfredo Nan, a urbanización feita, a urbanización de Chales Adosados máis antigua de Allariz, e que a paralela a esa urbanización, que é a que se denomina Estrada de Celanova, que é a paralela Alfredo Nan, estaría contemplado tamén esa mellora en este exercicio, e tamén a mellora de espacios verdes urbanos en Rosalía de Castro, 25 de xullo, Camiño de Fontes, Estrada de Xunqueira, fundamentalmente, xunto con o escaparte de Casa Lomberte, que é o edificio, a traseira toda onde está a notaría instalada. Tamén está contemplado en este orzamento a reforma da Casa do Concello, rematar ca reforma da Casa do Concello, no que sería a parte de entreplanta, onde está ahora mismo o servicio de augas e onde están as oficinas dos concelleiros da corporación.
A maiores, para acabar de completar este orzamento, está prevista tamén unha inversión de 20.000 euros que ten que ver co programa Red Porta a Porta, que en este exercicio non foi materializada, pero que no exercicio 2025, despois das reunións que se mantiveron, parece que efectivamente a compostaxe comunitaria vai a poder, por fin, e agora que a lei recoñeceu, que unha das prácticas máis eficientes que se poden executar, parece que vai a incluir tanto, e, por tanto, xa poderíamos beneficiarnos para eso. Está iniciado xa a tramitación, empezamos xa co proxecto e ca tramitación para executar ahora a principio de ano, e por eso xa fomos acelerando o cemiterio de Vilanova para que non nos pase despois como en outros exercicios que finalmente despois cas subvencións nos acaba pillando e acaba demorándose. Está incluído tamén o Festival Internacional de Sardins, que ten aí contemplada unha subvención nominativa que está comprometida por parte da Diputación por importe de 30.000 euros, e están incluídas tamén as subvencións que xa ten unha cuantía que ven predeterminada xa por parte da Xunta de Galicia. O plan Cooperou da Diputación, o plan único que decía antes, está incorporado con unha partida de 128.303 euros no plan Allariz 2025. E despois, farei unha mención a isto, porque, despois todos os membros da corporación que está incluído o plan de sostibilidade turística con ese importe que comentaba antes, e despois equipos para procesos de información que son para renovar equipamento informático por importe de 15.000 euros. Hai unha cuestión que é importante aí salientar, e é que o Concello de Allariz ten aprobado xunto co Concello de Vilar de Barrio e o Concello de Vilar de Santos un obradoiro de emprego. O obradoiro de emprego, como todos os membros da corporación saben, o que ten é unha dotación de persoal, pero non unha dotación para a execución material das actuacións. Por lo tanto, a execución material que ten para os 3 concellos, creo recordar agora de memoria que son 4.000 e pico euros para os 3 concellos para todas as actuacións. Por lo tanto, cada concello ten que dotar económicamente recursos para aquelas actuacións, que para a execución material daquelas actuacións que quere facer. No noso caso, hai formigonados de varias águilas, por un exemplo, cuestións dese estilo. Por lo tanto, nos incluímos aí para concentralo todo fundamentalmente e reforzar así o traballo que se faría a través da escola taller, que fundamentalmente vai a facerse nas parroquias no módulo de albañilería. Pasamos a dotar esos 128.000 euros do Fondo de Cooperación para poder facer esa dotación material para poder intentar sacar o máximo rendemento posible a ese obradoiro de emprego. No que ten que ver ca débeda, se ha finalizado as inversións, no que ten que ver ca débeda, o máis salientable aquí é que en este exercicio non aparecen os préstamos a corto plazo. Decidimos en este exercicio cancelar os préstamos que tiñamos a corto plazo e, por tanto, non esperar a anualidade seguinte para facelo, e, por tanto, na documentación aparece solo o cuadro de préstamos a longo plazo, pero ese é o motivo, e aparece consignado en ese préstamo santanderico que temos suscrito, que ten esa cuota anual que aparece no orzamento. En definitiva, e xa para rematar, creemos, este grupo de goberno considera que presentamos uns orzamentos que confirman unha evolución positiva no que ten que ver cas contas públicas, que van a permitir, a través da concesión de subvencións que xa están aquí e que estarían para executar no ano 2025, co plan de sostibilidade e co obradoiro do emprego, permitirnos ter un exercicio 2025 no que poda haber unha actividade intensa e cumplir os obxectivos, e que a maiores a dotación orzamentaria para capítulo 1 e para capítulo 2 nos vai a permitir tamén seguir en esa senda de manter todos os equipamentos e todos os servicios que dotan a Allariz dunha calidade de vida importante, sin olvidarnos de que é necesario tamén seguir traballando, e por iso tamén se contemplaron os orzamentos en esas políticas de desenvolvemento económico que teñen efeito, que ese desenvolvemento económico xunto con ese incremento do benestar e da calidade de vida, que Allariz siga incorporando habitantes cada ano e siga crecendo tamén en actividade económica. Este é o proxecto de orzamentos que presentamos para o 2025 e que ahora
damos paso aos grupos municipais para proceder tamén por parte deles a súa valoración. Grupo Popular. Antes de nada, vamos a separar o orzamento propio do Concello e Reatur. Non, é un orzamento consolidado, votase todo en conxunto. O debate, cada un pode aludir ás partes que considere oportunas, pero é un orzamento consolidado que se vota no seu conxunto. Bueno, un orzamento a nos parecenos prudente, sigue a liña dos últimos anos, e efectivamente a diferencia principal que hai o plan de sostenibilidade que fai que provoque un incremento maior do que parecería normal dun exercicio a outro. De todas formas, dentro de esa prudencia, nos aquí apreciamos, aínda que os ingresos se poden estimar un poquinho cara arriba, digamos, os ingresos previstos nos 3 primeiros capítulos tómanse como referencia os ingresos previstos no orzamento de 2024 e incrementase lixeiramente, pero hai unhas diferencias respecto á recaudación neta que é apreciable. Entón, por exemplo, en impostos directos no 2024 había 1.829.000, que agora pasa a 1.831.000, pero a recaudación neta era 1.656.000. Entón, aí hai unha diferencia que non se vai conxugar esa diferencia hasta 1.831.000 facilmente. En impostos indirectos, o ano pasado había unha previsión de 120.000 euros que se mantén, e, sin embargo, a recaudación neta era 66.000. Entón, tamén hai unha diferencia apreciable. E, sobre todo, en tasas, precios públicos, aí, que é o capítulo 3, o ano pasado había unha previsión de 1.796.000 e pásase a 1.902.000, pero a recaudación neta que temos en este momento é só de 1.408.000. Entón, aí parecenos que hai unha diferencia demasiado elevada como para prever uns ingresos no capítulo 3 de 1.902.000. Parecería máis prudente facer unha previsión un poquinho máis abaixa. Os demais capítulos son máis razoables as previsións que vemos, e entón, considerámoslo bastante prudente o orzamento. Por parte do Partido Socialista. Boa tarde. Concordamos co Grupo Popular en que son uns orzamentos razoables e prudentes. O que vemos é no capítulo 7, me parece que era, no capítulo 7 de transferencias de capital, que van dirixidas sobre todo a Allariz. E Allariz ten máis territorio que o casco histórico. Entón, non sei se o apartado de mellora e recuperación de elementos patrimoniais do Camiño de Santiago contempla as dúas vías de entrada que hai do Camiño de Santiago e os diferentes povos polos que pasa. Eses elementos patrimoniais se tamén contemplan os elementos etnográficos, non só os puramente religiosos ou históricos. Vale, pois dúas cuestións con respecto a isto. Vamos a ver, a diferencia esa que se aduce entre o estado de execución do orzamento e a previsión para o 2025, en realidade a documentación é necesario porque é obrigación legal a xuntar o estado de execución do orzamento, pero o estado de execución do orzamento aínda non contempla, porque non están aínda incorporados programas aí que incluso xa están executados, pero que contablemente non están incorporados aí. Entón, cada vez que se entrega o estado de execución, en realidade sempre parece un estado de execución menor do que realmente é. Eso pasa en todos os exercicios, porque antes nos pasaba sobre todo co capítulo 1, porque antes a práctica que había, e aí vai cambiando dependendo de interventores, de secretarios e demais. Antes, por exemplo, o capítulo 1 non se contabilizaba hasta o mes de decembro. Entón, todo o capítulo 1, claro, cada mes pagas igual as nóminas e as subidas, pero non se contabilizaba hasta o capítulo 1, co cual aparecían estados de execución no que prácticamente non aparecía gasto no capítulo 1, e non é certo que non houbera ese gasto. Entón, o mesmo sucede, aquí hai subvencións que foron concedidas, que son programas que se dan de alta e que na contabilidade non foron dados de alta, e entón a mellor están sin consignar, e entón aparecen esas discrepancias que en realidade despois non son tales cando se fai a liquidación do exercicio a 31/12. Por lo tanto, nós, cando fixemos a previsión, nós eso sí que xa o contabilizamos
contabilizamos inda que non este no orzamento, nos estados de execución sí que está contabilizado. Por iso, claro, nos cálculos que están feitos, sí que están feitos tendo en conta todo eso, inda que no estado de execución, que se imprime automáticamente no momento en que se redacta o orzamento, non aparece, non? E por iso, bueno, hai esa discrepancia que en todos os exercicios, non? Despois veremos que nas liquidacións, é verdad que do que temos agora vai moi axustado, onde vai haber unha discrepancia aí e onde vai haber unha diferencia non está tanto no capítulo de ingresos, sino no capítulo de gastos, porque hai partidas que sí que teñen un gasto sustancialmente inferior do gasto que había, que estaba previsto. Un exemplo claro aí son as partidas que teñen que ver con suministro eléctrico. Aí os membros da corporación saben tamén que sacamos a subasta, que fixemos aí un concurso público e, por lo tanto, tiñamos a luz contratada a unha distribuidora e agora estamos con outra distribuidora e iso, xunto ca baixada da luz, supuxo un aforro moi importante aí, en esas partidas. Entonces, a maior variación vai estar en partidas de gasto máis que en partidas de ingreso. En partidas de ingreso, como decía, o que sucede ahora mismo é que está contabilizado o gasto en moitas delas porque son actuacións financiadas que xa se executaron e se justificaron, pero que se non está dado alto o programa en ingresos, pois en algúns casos aparece esa discrepancia. Pero, bueno, veremos despois, cando se faga a liquidación, que non é así, pero é a explicación fundamentalmente que ten isto. E no que ten que ver cas inversións no rural e na vila, vamos a ver, hai as inversións que aparecen aí en transferencias de capital, como decía, por un criterio de prudencia, nos contemplamos aí aquela financiación que está máis ou menos comprometida, quero decir, que xa conoces o importe exacto hasta con céntimos da cuantía que tes concedido, non? Entón estamos falando fundamentalmente de subvencións finalistas. Por tanto, non hai capacidade de decisión de onde se utilizan, sino que son subvencións. Se a subvención é de aforro enerxético, pois é para aforro enerxético para esos proxectos que se presentan, que pode ser ou de alumeado, ou de fotovoltaica, ou de aerotermia, ou do que sexa, en algúns casos. No que ten que ver co plan de sostibilidade turística, nós aí sí que incorporamos en todas aquelas partidas, porque é verdad que o plan de sostibilidade turística ten que servir ou só pode utilizarse para actuar en recursos turísticos, E entonces nos aí metimos a propósito para poder incorporar tamén máis elementos que a propia vila ou que Santa Mariña de Augas Santas, por suposer un exemplo, ao plan de sostibilidade turística. Por iso metimos o Camiño de Santiago, porque iso nos permitía facer unha rehabilitación de patrimonio etnográfico, cultural que hai ao longo do camiño e que ten que ver con fontes, con lavadeiros, etcétera, con elementos, con fornos, por exemplo, co forno de Torneiros, que é un dos que se incorpora aí e demais. Entonces, toda esa partida do plan de sostibilidade turística é para elementos patrimoniais que están fora da vila. Ningún deles está na vila, porque xa considerábamos que había outras cuestións, como, por exemplo, a iluminación do casco histórico, que xa se beneficiaba o casco, e, por tanto, que en partidas nas que podíamos aproveitar para facelo desta forma, se fixo así. E, por tanto, todas as partidas que permiten esa incorporación son para a vila, para as parroquias. Da mesma maneira que, visto que tiñamos moitas actuacións que son con fondos finalistas e que son para executar, pois son equipamentos deportivos, como xa dixen antes, ou equipamentos turísticos, como decía aquí, e que, por tanto, que xa iba a ter un beneficio a parte da vila. Por iso falábamos antes de destinar a Escola Obradoiro e a financiación tamén de fondos propios que temos que aportar aí, para que fundamentalmente ese traballo fora nas parroquias e non na propia vila, para conseguir ese equilibrio do que estábamos falando antes. E entonces, en todo o marxen de maniobra que temos, e de todas formas, nós tampouco temos ningún inconvinte, quer dicir que ter un día unha reunión na que vexamos tamén que intervencións son as que aparecen no Obradoiro de Emprego, para que se coñezca tamén os lugares, as actuacións que se van a facer aí, as que aparecen tamén no plan de sostibilidade turística, e pasalo sin ningún problema, para verlo aí e ver en todo caso se hai algunha aportación tanto no Obradoiro de Emprego como no plan de sostibilidade turística en esas partidas, sin pasarnos dos límites que marca cada eixe, porque non son facilmente movibles entre sí. Nos sí que non temos ningún convite, se hai algunha actuación que se vexa e que a nós se nos poderá despistar ou que poderá engaixarse orzamentariamente, tamén incorporala aí. E entonces, pasarémolo sin ningún problema e farémolo así. Por outra parte, non sei se hai un segundo turno ou se... Alguna dúbida con respecto ás competencias impropias, o da lei de...
hai nas do Estado da Xunta, lóxicamente, pero hai algún acordo, entón, para os centros escolares? Nada. Aí firmouse... Que é o que paga a Xunta? Firmouse no bipartito un pacto local entre os concellos, entre a Federación Galega de Municipios e Provincias e a Xunta de Galicia. Aí firmouse ese pacto local que se aprobou, se firmou ademais por unanimidade por parte da Federación Galega de Municipios e Provincias, que estamos representados concellos de todas as cores políticas, non? E entonces, aí chegouse ese acordo e firmouse. Fruto dese pacto local foron destinándose recursos por parte da Xunta para ir liberando os concellos desas competencias impropias. Casos os máis significativos e nos que sí que aí hubo algún avance, pois tuvo que ver cos centros de saúde, por pôr un exemplo, que antes tamén unha parte tamén importante estábase mantendo por parte dos concellos. No caso de Allariz, nós nunca asumimos o mantemento do centro de saúde, pero en outros concellos sí. Allariz sí que se beneficiou dese pacto local no que ten que ver co centro de ensino, por exemplo, con infantil e primaria, nos gastos de calefacción que antes tamén asumíamos nós e que agora asume a propia Xunta de Galicia a través do orzamento que se destina a cada centro. Estábamos, no 2009 estaba xa asinado para o 2009 tamén a asunción por parte da Xunta do gasto eléctrico, os consumos eléctricos dos centros de ensino, pero no 2009 houve un cambio de goberno e o pacto local quedou congelado e, por lo tanto, ni siquiera aquilo que xa estaba asinado, como era o tema de suministro eléctrico, se efectivizou. E desde ese momento hasta hoxe non hubo ninguna variación importante con respecto a ese pacto local, salvo no que ten que ver con algún conservatorio, con algunha cousa no que hubo algún incremento moi nítido, moi pequeno, moi tímido así, de algunha partida. O resto, desde 2009 nada, e no que ten que ver co Fondo de Cooperación Local, leva 14 anos congelado. Entonces, tanto do Estado como da Xunta, seguimos asumindo esas competencias impropias sin que houbera ningún movimento en todos estes anos. Alguna cuestión máis? Pois sometemos entonces a votación. Votos a favor? Ben, pois dando as gracias a todos os membros da corporación e a todos os grupos por este voto unánime, damos por concluído este pleno para aprobación do orzamento, sendo as 20:41. E eu pediría, por favor, aos membros da corporación que non se vayan, porque así comentaba unha cuestión con respecto ao pleno extraordinario que temos que celebrar o día 20, e así xa o comentamos agora en un segundo. Vale.